Abrindo fronteiras. Érase unha vez nun día calquera, nun sitio calquera, unha rapaza a que chamaremos María atopouse coa súa mellor amiga. Esta viña sorrindo de orella a orella. Que contenta ves? Escoitaches a canción das Tanxugueiras? Tanxugueiras? Non me digas que non sabes quen son as Tanxugueiras. A amiga de María explicoulle que as Tanxugueiras é un grupo de música tradicional galega, pero que o seu estilo é máis moderno. E vanse presentar para ir a Eurovisión, pero cunha canción en galego. Estás segura? Que sí, chámase Terra, e van ir ao Benidorm Fest, de onde sairá a canción gañadora para ir a Eurovisión. María, que non seguía o tema de Eurovisión dende fai moito tempo, fíxolle caso a súa amiga. Entrou no YouTube e puxo no buscador Tanxugueiras, Terra. Bueno, aquí está. A ver se de verdade é tan boa como di ela. E despois de escoitala varias veces, non podía crer o que acababa de escoitar. Teña razón, é unha pasada. E escoitábase non hai fronteiras en vasco, asturiano, catalán e castelán. Empezou a buscar máis sobre elas, lendo as opinións da xente. En verdade, podería ser certo que esta canción representase España en Eurovisión? Ao cabo dos días chegou a gala do Benidorm Fest. Por fin todo o mundo, incluída María, vería as Tanxugueiras en acción. A actuación non defraudou, fixérano de maravilla. María volvía a ter ilusión polo Festival de Eurovisión, porque para ela esa canción representaba moitas cousas. A cultura da súa terra e de outras rexións de España. Aunque moitos non entenderan a letra, ese ai la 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 transmitía moito. Pero esa sensación de ledicia cambiou cando non foron elexidas para ir a Eurovisión. Pero se era unha boa proposta, pensaba. Esa noite non podía dormir e estivo un buanaco co ordenador mirando cousas. O día seguinte a súa amiga estaba furiosa. María só escoitaba bla, bla, bla. Estás me oindo, María? O que? Que pasou? Como que pasou? Vai a faena para elas. Non te creas. A amiga mirouna con incredulidade. María sonrindo empezou a contarlle que, aínda que non gañaran o festival para ir a Eurovisión, conseguiron moito máis, que todo o mundo as coñecera, non só en España, senón tamén no resto de Europa, que gracias a ela ensinaron que España ten máis cultura popular. A parte do flamenco e sevillanas que todo o mundo coñece, temos a muiñeira de Galicia, o corre-corre de Asturias, a jota montañesa de Cantabria, o arresco do País Vasco, o baile da Aere en Navarra, os titos de Castilla e León, as jotas de La Rioja, de Aragón, de Valencia, de Extremadura, de Murcia, a sardana de Cataluña, o chotis de Madrid, as manchegas de Castilla-La Mancha, o fandango das Illas Baleares, a isa das Illas Canarias e moitos bailes máis. Como sabes todo iso? Porque como non podía dormir, collín o ordenador e puxeme a buscar todos os bailes tradicionais do noso país. Porque motivoume a facelo despois de velas actuar.
Elas ensinaron a nosa cultura nunha súa canción e abriron as portas para que nos seguintes festivais poidan ir máis grupos españois con cancións en outros idiomas cooficiais. Quen diría que unha moñeira podería ter tanto éxito? E non estés triste, e alégrate, que cando den un concerto, imos xuntas e cantaremos ben alto aira la la la, aira la la la. E colorín colorado, este conto está Rematado.